finales dos 60, ao principio dos 70, continuou traficándose, incrementando cada vez máis. Nunca había sido delito o contrabando de tabaco, que era unha infracción tributaria, que estaba sancionada administrativamente desde o punto de vista non penal, senón administrativo. Había sancións e incluso en aqueles momentos había determinadas autoridades que podían impoñer penas privativas de libertad cortas, pero podían impoñelas, que eran os delegados territoriales da Hacienda, os gobernadores civiles. Pero eso, cando se aprobou a Constitución, terminouse, claro. A Constitución, unha das primeiras cousas que primeiro establece o principio da legalidade das penas, non se pode impoñer unha pena privativa de libertad que non este señalada por unha lei anterior, e que as penas privativas de libertad só se poden impoñer a partir da Constitución por xueces e tribunais competentes. Desde o ano 78 ao ano 82 foi o boom grande do contrabando de tabaco. Porque como xa non se podían impoñer penas privativas de libertad, non se lle podían incautar os bens aos contrabandistas, porque normalmente tiñanos a nombre das súas mulleres ou de outros testaferros, pero incluso a maior parte das veces en nome das mulleres, tiñan separacións de bens. Entón, se el se collía o que era da muller non era dele, entón non se podía intervir as mulleres. Claro, eso, co tempo foi solucionándose, foi legislándose con respecto a eso. O contrabando fíxose tan grande, o contrabando de tabaco tan grande, que a Hacienda facíalle moito daño. Entón, o que apretaron o goberno naquele momento, no ano 82, estableceu unha lei, aprobou unha lei penal de contrabando, e a partir dese momento o contrabando pasou a ser delito a partir dunha determinada cantidad, de un determinado valor. Unha gran operación que se fixo cos medios que naquele momento había, e que tuvo un resultado espectacular desde o punto de vista de poder terminar cas grandes familias que se dedicaban a eso, que había 3 ou 4, en fin. Inda que non se colleu casi tabaco, porque non se colleu ningún, o que si se colleu foi todo o entramado societario desas familias, todos os datos que tiñan de contabilidade, todo iso. Esos delitos, porque se xulgaba por evasión de capitales, non se xulgaba principalmente por o contrabando de tabacos, por evasión de capitales, vamos. Se había perseguido por eso, pero claro, España, ao entrar a formar parte da Unión Europea, ese tráfico ilícito de capitales, de diñeiro, entre países distintos, deixou de existir, porque España pasou a formar parte de Europa, desapareceron as fronteiras interiores, entonces ese diñeiro podía levarse de aquí a Francia, a Alemania, a Italia, a Bélgica, a cualquier país que formara parte de tal, sin que constituíse delito, declarando, claro, naturalmente. Todas as lanchas e barcos que tiñan para o transporte do contrabando se quedaron intactas, por unha razón moi sencilla, porque daquela as forzas e corpos de seguridade do Estado non tiñan medios para perseguir a esas lanchas. Tiñan a vigilancia aduanera, pero vamos, tampouco moito. Esa xente, non todos, os que se dedicaban ao contrabando de tabaco, unha parte deles pasaron ao narcotráfico. Na cárcel fixeron relacións con sudamericanos que estaban presos aquí en España por intentar introducir sobre todo cocaína en España. Entonces como eles tiñan intacto ese poderío marítimo, o que fixeron
os colombianos, os grandes cárteles colombianos, os capos, tiñan problemas en Estados Unidos, que era o seu principal mercado. Tiñan problemas porque estaban saturando a consecuencia de meter cocaína. En segundo lugar, porque as organizacións estatales americanas encargadas da represión do narcotráfico, como eran a DEA, o FBI e todo eso, pois habían dado tamén moitos paus. Entonces, trataron de buscar novos horizontes, novos mercados. Poñerse de acordo, eles poñían a mercancía, os transportistas galegos, os contrabandistas poñían os barcos, as lanchas planeadoras e todo eso, e despois repartían as ganancias como fose. Generalmente eran 70-30, 70 para os colombianos e o 30% para os que facían o transporte, porque eles eran uns perfectos conocedores das rías galegas, perfectos conocedores. De feito, por a Ría de Rosa ou por cualquier outra ría, movíanse como se estuveran na súa casa. Cousa que non podían facer o mismo os que os perseguían, que eran os de vigilancia de manera, non porque non eran tan avezados en eso como eles. De feito, algún membro de vigilancia de manera morreu nun accidente perseguindo lanchas de contrabandistas e narcotraficantes. A partir de mediados dos 80, aproximadamente, o boom da cocaína. Todos de distinta maneira. Meteuse moita cocaína, pero moita cocaína. Colleuse moita cocaína tamén. Mientras haya demanda, hai oferta. Entón, a cocaína consúmese cada vez máis. Pode salirlle aos colombianos en nada, 2.000 euros. 2.000, uns 3.000 euros e tal, e aquí un kilo de cocaína conviértese en 30.000 ou 30 e tantos mil en este momento. Entón, é un negocio apetecibilísimo. Non pagan impuestos, claro, por suposto, por ese dinheiro non paga impuestos. O que cambiou foi o comportamento dos narcotraficantes. Os primeiros que eran os procedentes, unha parte dos contrabandistas, porque hubo contrabandistas de tabaco, que cando se fixo o delito, cando se elevou a categoría de delito o contrabando, deixaron, pero hubo outros que non. Que son as familias que máis conocen temos aquí, os Chabrins, o Xito Miñanco, o Raúl Noviña, etc. Fixeron un diñeiro a montón. Pero estos eran xente que traían as costumbres do contrabando de tabaco, o sea, presumidos, prepotentes, xente con afán de presunción tremenda, grandes casas, grandes coches, estupendos, grandes barcas, guapísimas mulleres. E iso, inevitablemente, sempre obrou en contra deles, claro. O segundo escalón, os que eran os axudantes desos, cando xa se fixeron eles cargo da cuestión, pois xa actuaron e actúan de outra maneira. Máxima prudencia, máxima discreción, nada de ostentacións, de casas, coches, nada deso. Disciplina moi rígida na organización, teñen moitísimo cuidado de que non haya ningún escape de información da propia organización, e se alguén da súa organización se lle ocurre meter a pata, exixenlle responsabilidades, pero duras, ademais. O que sí é verdade que penas máis ou menos, as penas tipificadas no Código Penal para estes delitos de narcotráfico son as mismas aproximadamente que as de países do noso entorno. Logo, que a xusticia en un país funcione con máis rapidez que en outro, pois tamén é posible. Eu, desde logo, se fose narcotraficante e fixera a primeira operación e me salira ben, e non me pillaran, por suposto que a segunda non a facía. Porque supoño que a primeira, o que me dé
un alijo de 5.000 kilos de cocaína, os beneficios que me dé vanme durar para vivir 3 ou 4 vidas, si as tuvera, sin problema de ningún tipo. Pero ese é o problema desa xente. Son moi ambiciosos e, sobre todo, que lles gusta estar no machito, sabes? Gusta, e eso, en certa medida, perdeos. Non é rentable, porque se falamos de personas concretas, podemos falar, por exemplo, Manuel Cherringama. Manuel Cherringama neste momento ten 80 anos, 80 e tantos anos, pero comeuse cárcel máis de 40, 30 e tantos ou 40 anos. Laura Neuviña, con 30 anos, creo, aproximadamente, debe estar. Sito Miñán, debe estar xa na cárcel, eu que sei, 20 ou 30 anos, é o que lle queda, o último alijo que lle colleron, o ano pasado, que lle van a caer outros 10 ou 15 anos ou máis. Non entendo esa cousa de magnificar as figuras dos narcotraficantes, de facelos como se fosen uns Robin Hood da vida e cousas así. Para mí é incomprensible, de verdad que é incomprensible, porque non é así, non? Son tíos que están aí permanentemente sometidos a unha presión tremenda, e cando non están na cárcel están fora, pero con medo permanente de que lle caigan encima, non? A visión da sociedade cambiou completamente. A sociedade galega nunca estuvo a favor do narcotráfico. En todo caso, era condescendiente co contrabando de tabaco. En primer lugar, porque non era delito. En segundo lugar, porque daba diñeiro a xente que vivía no pueblo e tal. Iba un rapaz xove que iba a participar nunha descarga, pois o que cobraba chegaballe para vivir todo o mes tranquilamente. Eles, agora, o que fan é unha vida, sigue habendo, grandes capos, tan importantes como os anteriores, como esos que sonan tanto, ou que sonaran tanto. En este momento hai capos tan importantes como os anteriores, sobre todo en volumen de movimiento de cocaína, ¿no? Pero son completamente silenciosos, con moita precaución, moi cuidadosos, todo o contrario do que éramos outros, todo o contrario. A policía vai detrás deles sempre, pero detrás deles non no sentido clásico de que a policía corre detrás deles diante, non, tamén, pero detrás deles en medios. A policía é un organismo público que depende de un ministerio. Ese ministerio ten unha parte dos presupostos xerais do Estado e ten moitísimos organismos para repartilo. Entón, a policía toca o que lle toca. E iso hai que emplearlo, entre outras cousas, na loita contra o narcotráfico. Entón, eles non, si sale un sistema novo de comunicación que non pode ser interceptado, iso comprado inmediatamente. Cando a policía chega a ter un aparato que pode interceptar ese sistema novo, xa pasa tempo. A policía, se lle preguntas a policía actualmente, vai dicir que se arreglan co que teñen, pero que lle dirá máis. Comparado co que había cando eu empecé a traballar isto, absolutamente nada que ver. Pouche dicir que en esa operación contra o contrabando de tabaco tiñamos uns grabadores dos teléfonos para saber o número o que se chamaba. Tiñas que baixarlle a velocidade á cinta 3 veces para que en cambio de fixese 5, 8,
e así sucesivamente para sacar os notos. Hoxe en día, eso, para intervenir un teléfono, naquela época tiñas que ir ao ayuntamento onde estaba o tío investigado, o sea, en Cambados había que ir a un piso en Cambados e meter ali os teléfonos. En Villa García, un piso en Villa García e alquilar os teléfonos. Ahora, desde Madrid, faise todo. Tamén se vai evolucionando desde o punto de vista legislativo. Antes era moi difícil intervirlle bens a unha persoa que non. Ahora xa pode ser que sexa o testaferro que como lle poidas demostrar que era testaferro, que é testaferro dun narcotraficante que te asignada. Dos millóns de euros en propiedades ou en diñeiro nos bancos e tal, e dice, usted a que se dedica? Eu son mariñeiro. Ten que traballar 200.000 anos de mariñeiro para ganar toda esta pasta. Entonces, claro, fuera, sin él, buscase a relación do testaferro con narcotraficante. Entonces, pues, primeiro, medios como ben dice Enrique sempre fan falta, por suposto, pero máis alá de eso, o que está sucedendo en España en xeral é que o foco contra o narcotráfico se está poñendo no sur de Andalucía, que é unha situación tremenda. É a situación que vive en Andalucía un poquinho a que tiñamos nós aquí fai 30 anos, de certa complicidade, de apoio social ao narcotraficante que podería haber habido, sobre todo eso, do final do contrabando, primeiros inicios do narcotráfico. Están nunha situación moi preocupante en Andalucía. Que derivación ten para nós? Ten a derivación de que os medios son limitados, non se crean máis e se sacan dun lado para atender ao outro. O que se di coloquialmente desvestir un santo para vestir ao outro. Eso está sucedendo con lanchas de aduanas que van ao sur, eso está sucedendo con este tipo de equipamentos, non somente equipamentos, senón atención e orzamentos de novas inversións, etc., que se prioriza o tema de Andalucía. Cosa lógica, por outra banda, porque hai un problema moi grave ali, pero sendo necesario reforzar a vigilancia ali, o que é tan necesario como eso é non descuidar a de aquí. Se facemos presión en Galicia, unha cara ao sur, se facemos presión nas Rías Baixas, que é unha cousa que ha sucedido históricamente, porque había máis tráfico en Rías Baixas, suben as Rías Altas. O problema que hai na Costa da Morte e que siga habendo, non? O que sucede é que tradicionalmente é unha zona un poquinho máis orográficamente distinta, máis arriscada para meter alisos, pero non por eso deixan de facelo. Históricamente está chea, desgraciadamente, de alisos a Costa da Morte, non? Os Lulús, o fillo de Ubiña, o fillastro de Ubiña de Cervelao tamén foi detido arriba en Corcubión con un aliso de cocaína. A forma máis importante de loitar contra o narcotráfico, unha das formas máis importantes, a investigación. Eso é primordial. En este momento, en Galicia, o problema non é tanto como hai no sur. No sur chegaron a unha situación en que se enfrentan as forzas de seguridade, os corpos de seguridade. Entón, eso é xa moi peligroso. Están armados, xa responden con fuego, con disparos, e iso non se pode consentir, por eso aí teñen que facer, xa está facendo, unha presión grande para entrar. E iso aquí non pasou nunca. Aquí en Galicia non lle dimos tempo a que fixesen eso. Se hubo alguna violencia foi entre eles, nada máis. O tema da sociedade, o respaldo da sociedade, se escenifica moi ben nesto que di Enrique. No sur, desgraciadamente, a inmensa maioría da xente rexeita o narcotráfico, pero hai un núcleo moi grande de apoio, de justificación social, etc., por distintas circunstancias, e que fan como resultado que vaya un coche patrulla a detener a unos sinvergüenzas deste calibre e que a xente lle tire pedras ao coche patrulla ou apedree un helicóptero de aduanas ou a policía, cousas
absolutamente delirantes, que aquí afortunadamente non suceden, porque aquí en Galicia o apoio social ao narcotráfico contra o que se poida pensar, o que se pensa moitas veces desde fora de Galicia, é moitísimo máis escaso que no sur. En todo caso, hemos evolucionado moito, por exemplo, aqueles tempos de Nécora, o de Nécora, etc., se evolucionou moitísimo. Hoxe en día, os narcos, se naqueles tempos podían organizar un desembarco comendo nun restaurante sen casi ningún tipo de disimulo, agora son delincuentes que traballan na máis absoluta clandestinidade, con nocturnidade, presos de mil temores para non ser descubertos. Para facer chegar á sociedade o aldabamazo necesario do problema que estaba sofrendo Galicia. As máis en eso tuveron unha función moi importante. Son moi respetables e moi dignas de ter en conta porque sufriron as súas propias carnes o azote da droga. Eso, a cantidade de rapaces xóvenes que morreron por a consecuencia máis que nada da heroína, non, en aquel momento. Pero, bueno, eles foron as que lutaron por todo iso. De feito, foi un dos motivos polos que se fixo a Operación Nécora no ano 90. Elas fixeron moita forza, como a fixo a Fundación Galega contra o Narcotráfico, fixo moita forza ante as autoridades en Madrid, entrevistas con diputados, con senadores, con ministros, con xueces, magistrados, fiscales, con todos esos. A forza da sociedade civil, non? Que dicíamos, este tema, o problema do narcotráfico e das drogas, non pode resolverlo somente o xuiz ou a policía, ten que ser cousa de todos. Sociedade, administración, xuíces, policías, etc. O que nos deixou o tema do contrabando de aqueles días se ha superado, non? Pero socialmente falando, desde o punto de vista da sociedade, é esa cultura de delito, de dedicarse ao tráfico do que sexa. Hoxe de tabaco, mañán hachís, pasado cocaína, pasado mañán plutonio, por dicir algo. Esa culturilla, lo que ti dicías, de que xente que sigue pensando que dedicarse a isto é unha profesión, é unha barbaridade.